O traballo de Juan Carlos, como se pode apreciar, é un traballo con ideas. A propia linguaxe faise obxecto, como vemos aquí. Non é unha palabra calquera, como podemos ver, sino que é unha palabra sustancial, que é a palabra silencio. Diríamos que vimos do silencio e acabamos no silencio. E entre mentras está o espacio da vida. Eu diría que esta peza é tamén unha peza de carácter moral. En que sentido moral? No sentido de que un ten que ubicarse nunha perspectiva correcta e buscar incluso un punto de vista axeitado para poder ler esta palabra, que está tan cargada de simbolismo. É unha das referencias clarísimas na obra de Juan Carlos, tanto silencio como ausencia, como feito de que sin silencio non hai linguaxe, como feito de que o silencio é a culminación da linguaxe tamén. En fin, todo isto é o que está condensando esta peza.